O Instituto Galego de Estatística di que en Vigo hai alrededor de 116.000 fogares. Deles, un 13% son fogares monoparentais, é dicir, aquelas familias nas que solamente hai unha persoa adulta responsabilizándose da crianza dos fillos e das fillas e do sostemento do fogar. As principais dificultades que atravesan as familias monoparentais veñen derivadas sobre todo polos problemas de conciliación. Moitas familias monoparentais necesitan reducir xornada laboral para poder ter tempo disponible para coidar. Para nós é moi importante contar con redes de apoio fora do noso fogar. E temos a suerte que en Vigo se atopan un grupiño de mulleres, cabezas de familia monoparental, que están traballando por crear unha rede de apoio para que os nenos e nenas de familias monoparentais coñezan a outras familias en circunstancias parecidas ás súas e donde podan atopar un espazo de lecer, de convivencia, de apoio que é tan necesario neste modelo familiar. E entre varias socias hemos creado a iniciativa de xuntarnos unha vez ao mes nun espazo que hemos chamado Facendo Lazos para poder apoiarnos entre nós, para poder ser a nosa propia rede de apoio. Promovemos accións reais destinadas a mellorar a calidade de vida das familias monoparentais. Estamos abertas a todo tipo de familias monoparentais, tanto por decisión propia como por circunstancias sobrevidas. En meses de inverno quedamos nun espazo que nos cedeu a Asociación Cultural de Teis e nos meses de verán estamos quedando en zonas máis ao aire, o Monte de Beade, por exemplo. Aínda que temos feito quedadas, sempre estamos dependendo de que algunha asociación ou organización nos ceda o local. Entón, o que precisaríamos serían fondos económicos para poder ter maior independencia, atopar un espazo físico que se axuste ás nosas necesidades e horarios, e organizar actividades. E é por iso que nos presentamos a esta iniciativa tan estupenda, porque nos vería fenomenal esa dotación económica do premio para reforzar, para fortalecer e para facer medrar esta rede que xa é unha realidade hoxe en día e que de momento é un xerme, pero queremos que chegue a todas as familias de Vigo que se queiran sumar a ela.